Bo día, hoxe vou vos falar dunha peza arqueolóxica de singular importancia, atopada no fondo da ría de Pontevedra, concretamente no lugar de Punta Udra. Foi descoberta por don José María Mosquera no ano 1985 e grazas a él, hoxe podemos gozar dela aquí na sala dedicada ao mundo romano. Refírome concretamente ao cepo dunha áncora romana que foi atopada xunto con outras dúas de similares proporcións. Todo parece indicar que deberon pertencer ao mesmo barco, un barco que, según os expertos, podemos datar entre o século I e o III da nosa era. Bueno, como saberedes, o cepo é unha parte da áncora que se sitúa na zona superior. Aquí no centro estaría situada a cana e na parte inferior os brazos e as unhas que se afianzan ao fondo mariño. De feito, a misión principal do CEPO é facer que se, que se afirmen dunha maneira segura. Estes que vedes aquí, bueno, este concretamente, xa vos dicía que hai outros dous máis, teñen unha longitude de metro e medio e 30 centímetros aquí de alto. E están feitos en chumbo, respondendo que sería a tipoloxía común das áncoras romanas. Normalmente facíanse de madeira, recubríanse con placas de ferro nos ángulos e nas unhas, e o cepo facíase de chumbo. Seguramente vos estades preguntando a que tipo de barco pertenceron estas áncoras ou tamén que tipo de mercadoría transportaban e que lle pasou finalmente. Bueno, é difícil sabelo con seguridade porque movémonos no campo da especulación e da hipótese, pero sí que é certo que hai unha hipótese bastante sólida que nos fala dun barco de carga tipo medio duns 150-200 toneladas dunha estrutura simétrica e redondeada alo menos con dous mastros e probablemente bordas altas, é dicir, un barco ben dotado para a navegación oceánica. Ese barco é moi probable que, pasando a Ría da Rousa, nun aviase de retorno cara algún porto do sur, quen sabe se o Lisipo, actual Lisboa, ou Gades, actual Cádiz, atopouse cunha galerna, un forte temporal, que o debeu arrastrar cara aos cons de, de Punta Udra, ou quizáis buscando refuxio, el mesmo adentrouse na ría de Pontevedra para finalmente ter pois, un final bastante tráxico. Sobre as mercadorías que transportaba non o sabemos, e no caso de que foron a viaxe de retorno, é probable que hasta fose valeiro. Si sí que é certo e se visitades as salas do museo poderedelo comprobar in situ que son moitas outras testemunhas marítimas as que nos din que había un comercio intenso como as ánforas, os recipientes que servían para transportar diferentes produtos: viño, aceite, peixe e carne salgado, eh? importantes salgaduras tamén de aquí desta zona. Eh, de feito, bueno, pues tamén podemos pensar noutro tipo de mercadorías como poden ser as materias primas, madeira, peles, ou mesmo tamén eh, o tráfico humano, é dicir, os escravos. Realmente é un mundo apaixonante, é un tema interesante porque moitos sabemos do que son os pecios no Mediterráneo, o mare nostrum romano, están moi documentadas áncoras de diferente tamaño, que se corresponderían con barcos tamén diferentes. Sen embargo, a nivel, digamos, das nosas costas, son moi pouquiños os achados referidos directamente a, ao que serían as áncoras deses barcos. Non? Sen embargo, nos poden dar unha, unha apreciación bastante segura. Por outro lado, tendo en conta que o mundo romano non se entende a estabilidade dese imperio e o control dese imperio sen o que sería o, o control marítimo non só no, no mar Mediterráneo, se tamén, senón tamén todo pola costa atlántica, no que o noroeste, é dicir, o mundo, a costa galega, xoga un papai un papel fundamental. Tende en conta que non só estamos falando do abastecemento do imperio, senón tamén do control político e do control, digamos, militar. Bueno, pois, Quedades invitados todas e todos a visitar o museo, concretamente esta zona dedicada ao mundo galaico-romano, para coñecer estas e outras maravillas. Fixadevos que por alá tamén temos eh, pois pezas relacionadas con o mundo doméstico, co mundo sacro romano, sú, co seu pensamento religioso, e creo que unha visita ao museo vai vos permitir conectar moi ben con esta parte do noso pasado. Estades invitados.